Estivemos cos Bacalouras en Cans. Presentámosvos o novo videoclip de Terbutalina. O VAD visítanos a discotasca. Achegámonos até a pinchada con pinchos de Cangas. Benvidos á discotasca de GZ Música. Hoxe temos o último programa da tempada. E para comezar, fomos ata o Festival de Cans, que os Bacalouras presentaban novo videoclip. Quedades con eles. Somos os Bacalouras, vimos de Teis e vamos a presentar o videoclip da Desbrosadora. Viva a Alcaldía de Teis! Viva Cans! E o videoclip está de escándalo. GZ Música está de escándalo, todo un escándalo. Escandalosamente boa a cousa esta. Bueno, compañeros de Galiza Música, nos despedimos dentro do Festival de Cans. Vamos a ver que pasa co videoclip e a ver se nos gusta a xente e non nos lincha. Ata outro programa. Síntome moi honrado de estar hoxe aquí con todos vostedes para presentar oficialmente o primeiro videoclip do grupo internacional Os Bacalouras, pioneiros do movemento artístico posmodernista, agrario e popular do pataca and roll. Grandes personalidades da cultura como Pili Pampín, Godard, Abel Caballero ou David Bowie admitiron estar profundamente influenciadas por este movemento. Dende o irreductible barrio de Teis, con todos vostedes, a Desbrozadora.
Mais o Festival de Cannes deu para moito. Gañaron o premio mellor videoclip por parte do público daqui da Ría, con Terra. E asistimos á premier do videoclip de Terbutalina, Fai Sol, velei vai. Fai sol, veñen os turistas, mas suben os precios e desaparecen as caras de desprecio. Fai sol, eu non estou moreno. Fai sol, eu non estou moreno. Bam, bam, dobido, bam, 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 dobido, bim. Bam, bam, dobido, bam, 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 dobido. Fai sol, enches as terrazas e póñense en bikini todas as rapazas. Fai sol, eu non estou moreno. Fai sol, eu non estou moreno. Bam, bam, dobido, bam, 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 dobido, bim. Bam, bam, dobido, bam, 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 dobido. Bam, bam, dobido, bam, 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 dobido, bim. Bam, bam, dobido, bam, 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 dobido. E hoxe temos na discotasca a Berto e a Petete, membros de UVAD, que veñen a falarnos do seu festival. Hoxe temos na nosa discotasca a dous representantes do Festival UVAD, a Petete e a Berto. A ver que nos contan do festival, que xa é a terceira edición. Boas, pois é a terceira edición do Festival UVAD, que este ano se fai en Suyo, 11, 12 e 13, xoves, venres e sábado. E temos 3 días de música, un espazo totalmente gratuito, e habrá zona de acampada, e pois bastante variedade musical, desde música electrónica, que remataremos con DJ, pasando por metal, por ska, por diversas músicas da zona da Galiza, que veñen todos os grupos locales a tocar. Polo que vemos no cartaz, os xoves é un pouco diferente, o venres e o sábado, como é iso? Sí, este ano incrementamos un día, gracias á colaboración dun colectivo de Loita Underground, que nos preguntou se podía colaborar, claro, estamos abertos a calquera colaboración. Nos axuda a organizar un día máis, faise cargo pois da organización dos xoves. Veñen 4 grupos a tocar, están Liquid Gas, Car Comedy, Blast Off e Most Secret, que son grupos de aquí da zona de Vigo e de Tui, de metal principalmente, casi unha noite un pouco máis extrema para comezar pois con forza o festival. Que nos contas dos outros días? Bueno, pois o venres 12 temos un día un poquinho máis tranquilo que os xoves, porque os xoves caña, tralla, burra desta cañera con distorsión e gritos a trallar destes guapos. Bueno, daré gracias a Chomi de Frenopático, que é o responsable de que se funciona os xoves, vamos, e o venres. Temos a Mutant Squad, que son un grupo thrash metal da Estrada, que este ano, bueno, están presentes en festivales de importancia, en festivais como Resurrection Fest de Viveiro e cousas así, que é un grupo que se move bastante ben. Rojo 2, hardcore de Colla, que xa levan moitos anos na escena hardcore viguesa, dando moita tralla, moita caña. Bueno, este ano era unha cousa que pendente que tiñamos con eles de traelos, este ano pois optamos a traelos a eles e a uns compañeiros tamén que se chaman Beer Seekers, que tamén son da zona dali de Vigo, máis menos do centro, fan así un rock and roll old school bastante cañero. O grupo sorpresa este ano, que é unha participación dun compañeiro dali da asociación, que é Caldo de Cultivo,
que é un grupo que se formou fará un ano e pico. Bueno, levan desde 2011, un rock and roll con miscelánea de samplers, un estilo bastante característico. Bueno, nos fan un favor de vir a tocar o venres como un grupo así, como o grupo, vamos, do pueblo, non? De un chaval que participa así ali da zona. E logo sábado, pois temos aos Podridos, que son uns rapaces que levan 20 anos tocando ali por Beade, que fan a súa festa 20 aniversario, que van a facer unha sorpresiña aí, teñen argallada ou algo para sorprendervos un poquinho a todos con participacións de componentes anteriores e bueno, está bastante ben, cumplen 20 anos e o van a celebrar bastante ben. Pois temos a Escándalo GZ, que son uns rapaces de Pontareas, que fan ska rock así bastante cañero tamén, que estrenan disco. Continuamos con Cogito, que son uns abellos coñecidos tamén da zona de ali de Vigo, un ska reggae bastante moi bailongo, moi pegadizo, bueno, para escoitar. Ladrillo Tabicón, que son un grupo revelación, creo, no punk de Vincios nos últimos 10 anos, de unha opinión bastante personal, pero bueno, Ladrillo Tabicón é un grupo que vimos en Vincios tocar unha vez, nos sorprendeu bastante o directo que teñen e quisemos traelo este ano a tocar. E aparte, pois temos a presencia de Pele Pau, que é un grupo de referencia en percusión e voces. O maestro Feisón ali en Beade ten un grupo de percusión e de rapaces facendo un folk bastante novedoso, bastante bo, que tamén están a punto de estrear disco. E a Fanfarria Taquicardia, que tamén é unha agrupación de ventos e percusión con trazos balcánicos, bueno, vulcánicos, expresamente posto no cartaz, que puseramos música vulcánica extrema, porque, bueno, produces unha erupción bastante taquicárdica cando entran a tocar, e son uns rapaces que a montan bastante ben. E para pechar todos os días teremos un grupo de DJs, unhas persoas que se dedicarán a poñer un poquinho de música electrónica, de traballo de ordenador e de platos. E, bueno, o sábado pola tarde, antes de que empece todo este barullo de música, temos organizadas actividades para rapaces, para obradoiros, xogos populares. Teremos a presencia do contacontos o señor Gravata Torta, que ven a contar contos para os rapaces máis cativos, que é unha participación tamén que fai un amigo da Asociación da Cereixa. E as pandereteiras do Faneco, que estarán a mediodía facendo folk cantado con panderetas, que teñen un grupo ali no Casco Vello, e nos veñen tamén a botar unha man. E nada, a noite pechará o DJ Dupé Selecta para esperar o ano que ven, o 2014, que non creo que sexan 4 días, estamos crecendo a día por ano. No 2011 foi un día, no 2012 foron 2 e no 2013 serán 3. Se o pide a xente, igual. Se o pide a xente, a ver, intentamos, pero sepades que isto é totalmente de balde, isto é... Podedes ir ali, plantar a vosa tenda, estar 3 días escoitando grupos nun sitio bastante bo, no Parque Forestal de Beade, que está moi cerquiña do Cubi, ali en Vigo. Estades todos convidados a vir a pasarlo ben, a escoitar grupos, a facer obradoiros, a coñecer Beade, que está moi ben. Temos unhas cereixas bastante boas, a feira de cereixa ahora dentro de pouco. E felicitarvos porque tendes unha plataforma moi boa para informar sobre estas cousas que se fan, que gracias a que vos facedes isto, pois contribúe a que sea un poquinho máis fácil, máis doado chegar a xente, non? Comunicar. Pois moitas grazas. O cambio de data, porque ata fai pouco, os 2 anos anteriores foron en xuño, non en xullo, entón este cambio de data que se debe? Bueno, pois se debe principalmente por apostar por un posible cambio de mellora de tempo, que en Galicia é un pouco difícil apostar niso, pero bueno, polas noites suele facer frío e tal, e despois arriba no Parque Forestal pois é un sitio bastante fresco sempre, e en Sullo pois pode ser un sitio máis quente, máis que nada.
Miramos que esta data estaba libre, digamos, de festivais cercanos en principio. Decidimos, tras darlle moitas voltas, porque non éramos moi partidarios de cambialo, tras darlle moitas voltas decidimos mudar a data. Bueno, esperamos que non se cambie, porque non nos gusta moito cambiar as datas, pero sería bo engadir que tamén é bo para estas cousas unha nova federación que existe en Galicia, que, bueno, se pode facer un este logotipo que aparece aquí, que serve un poquinho pois para coordinarnos a hora de traballar en conxunto, de non pisarnos datas, atopar unha maneira un poquinho máis coordinada de traballar todos xuntos, que é que, bueno, que vos animedes a interesarvos pola Federación Galega de Festivais, que si ofrece unhas condicións un poquinho máis ventasosas a hora de organizar este tipo de eventos, pois sí que vos poden axudar, donde o VAD pois agradecemos moito o apoio que recibimos por parte da Federación Galega de Festivais. E, por suposto, da Asociación de Montes de VAD, que, como todos os anos, sempre nos bota un cable, e este ano, pois, o cable segue sendo primordial para chegar a facer isto. Moitas gracias. Bueno, pois nada, aquí familias enteiras, podedes ir, xa vedes que hai de todo, colchón hinchable pos nenos tamén. Si, temos ali un colaborador tamén que ten un restaurante ali que ten un montón de colchóns hinchables ali guardados, e sempre falamos con él a ver con que nos sorprende, con Bob Esponja ou con un aparato destes curiosos para rebotar. Bueno, pois xa sabedes, a familia inteira. Deica. E como nesta vida non todo é traballar, hoxe fomos a pinchada con pinchos. Ali estivemos con Berto, un dos responsables da pinchada, e tamén con Lino, un membro da organización do festival que hai mañán no Morrazo, a Rente o Toso. Estamos en Cangas, no Irado do Señal, onde está organizando a quinta pinchada con pinchos que organiza a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros do Casco Vello. Estamos con Berto, da Fonte do Gala, do Salasón, un dos organizadores de toda esta historia. Un axudante. Pois, bueno, contanos onde surge todo isto, como botades a andar todas estas pinchadas con pinchos. Pois nada, isto foi unha idea de fai xa un par de anos. Nos juntamos uns colegas e dixemos, bueno, as sesións vermús, algo parecido vamos a facer. E entón, pois nada, dixemos, esta praza que nos queda moi ben, vamos a traer musiquilla, vamos a traer algunha banda, e que a xente que non pode sair o sábado pola noite porque ten críos e non pode vir aos concertos, todo eso, pois que veña aquí e o pase ben. E un pouquiño, pois, precio popular para pagarlle a banda, e se podemos sacar algo pos cartéis e tal, e un pouquiño disfrute familiar, cans, nenos, nenas e nós, e algún de reenganche, claro. E como é a política da pinchada con pinchos? En que consiste? A xente ben? Que pode tomar aquí? Que se pode facer nunha pinchada con pinchos? Pois iso justamente, escoitar boa música de vinilo, co comando vinilo pinchando, e despois temos pinchos variados, non son a maravilla, pero son variados, con unha caña. Entón, o vendemos a 1,50, unha caña e un pincho, a elexir. Escoitar boa música e depois traemos unha banda en directo para escoitala tamén e disfrutar da mañán. Moi ben. Bueno, temos esta a quinta pinchada con pinchos. Tedes prevista algunha así máis para adiante? Como cada canto tempo se fan estas pinchadas con pinchos? Non ten un tempo determinado, sabes? Pero antes a intentamos facer cada 2 meses. Ahora depende tamén do tempo. Pero se podemos 2-3 meses, volveremos a facer outra. E un pouco eso, que a xente non se olvide de que estamos aí, para seguir facendo as habitual. Pois xa sabedes, pinchadas con pinchos en Cangas cada 2-3 meses. Hai que andar o loro por internet, por aí se pode saber cando van ser, o sea que atentos e atentas todas para a seguinte pinchada con pinchos, que a verdade que paga a pena moito vir por aquí. Pinchada, que tal? Está che gustando isto? Sí. Que o que máis che gusta, a música ou os pinchos? Las dos cosas. As dúas cousas, vale, moi ben. E vas volver moitas veces ou non? Sí. Claro, porque mola moito. Xa sabedes todos, tedes que vir a pinchada con pinchos que se fai en Cangas, que é moi divertido para os nenos, para os maiores, para todo o mundo, pinchada con pinchos aquí en Cangas. Careless
Hola, estamos con Lino, un dos organizadores do Arracheja ata o Fento, un festival que se vai celebrar o vindeiro sábado 1 de xuño en Bisueiras, nun alto que hai entre Limens e Nerga na parroquia do Ío. Bueno, contanos, Lino, que tal, como ides preparando este segundo festival, como vai a cousa? Bueno, estamos, como é lógico, estamos progresando na montaxe do Telderete, xa é a terceira edición, e este ano pois intentaremos facelo da mellor maneira que poidamos, claro. Ben, pois Lino, contanos un pouquiño os grupos que van vir este ano, que tipo de estilos vai haber. Vale, pois este ano vamos a ter na apertura do festival, en un pequeno escenario, vamos a ter un pouco de folk rock misturado, guitarras, instrumentos folks, e despois no escenario principal vamos a ter unha banda local que se chama Espacio Urbano, que é de rock, bastante rock pop, basicamente. Despois teremos unha banda de punk de Vigo, que se chama Novos Podres, e a medida que vaya indo a noite, pois vamos mesturar outros estilos, por exemplo, hip hop, que vai a estar da man de Ocecados. Despois teremos unha banda de metal fuertote, death metal, se chama Encerader, e despois para cerrar o festival, a medida que vayamos andando, pois teremos uns DJs, República Discos se chaman, e poñerán un pouco de clásicos populares de toda a música para animar a festa e que a xente baile. Un pouco variado de todo. Bueno, pois xa sabedes, o sábado 1 de xuño en Limens, en Bisueiras, terceiro Arracheja ata o Fento, con folk rock, con pop rock, con punk, con DJs, con hip hop, variado, entrada de balde, non? Entón, eu penso que podemos convidar a xente que veña, non? A mirar o mundo que veña, todo o mundo que queira. É interesante, invito a todo o mundo que se achegue, porque é unha cousa moi interesante para manter adiante e que a xente o vaya a agradecer. Vale a pena manter esas cousas. E como este último programa da tempada, imos coa última axenda, onde vos deixamos as datas dos festivais de FEGAFE. FEGAFE é a Federación Galega de Festivais. Nela atopamos a máis de 15 festivais organizados por asociacións sen ánimo de lucro. Mais, dame máis. Diñeiro é máis, dame máis. Mais, dame máis. Diñeiro é máis, dame máis. Mira aquí, si firmo aquí en fría para mí.
Sí, pero está pensando que estamos programando. Vale, ata aquí a primeira tempada de Z Música. Todo o equipo. Ainda que faltan algúns, falta Adrián. Presente! Falta Berto. Presente! Falta Xián. Presente! E falta Xavi. Son de producción non ten a culpa de todo. Volveremos o ano que ven con máis episodios e máis música. Galega. Despedida será. Popolo a la resposta. Bandiera rosa. Bandiera rosa. Que ás veces muda en xardín. Tenía pelos, ¿eso dónde carallo estuvo metido? Membros de VAD que veñen a falarnos do seu festival. Tasca o... Queres facelo ti, joder? Estás aí a fugar todo o rato, joder, que Non se pode salir tanto. Eu non salí, son xente de ben. Pois hai que salir. Claro, logo acabar como carro.